Cristóbal Luaña é constructor de trompas, deste instrumento que antes soaba por toda Galicia igual que os muiños xiraban en cada regato e que, como a eles, estivo a piques de desaparecer. Cando Che comezou a facer trompas, os vellos artesáns xa abandoaran o oficio. Tivo que aprender só, discurrindo e probando unha e 1000 veces. E acadou algo que ata entón ninguén fixera, fabricalas en varias tonalidades para que afinasen con outros instrumentos e poder así tocar con elas en distintas formacións musicais. Para logralo tivo que darlle moitas voltas á cabeciña, pero iso é o que lle gusta facer a este home que é labrego, gandeiro, músico, artesán dos instrumentos máis diversos e que anda sempre na procura de acadar o seu obxectivo. A trompa perfecta. Chegou a donde ninguén chegara en Galicia hasta agora. O sea, fixo un traballo tan grande, quizá a xente non se dé conta do traballo que fixo este home aquí. Ten esa obsesión dos instrumentos, como el ben dice, de buscar a trompa perfecta. E é moi difícil, pero ele saca as tonalidades todas, sabe afinar moi ben, e, bueno, como isto non hai. A trompa é un instrumento instintivo, non? A trompa non se pode coller como un sacacorchos, apretala, hai que collela con suavidade. Se se apreta moito, a palleta tocaría contra o marco. Entón, o primeiro que hai que facer é colocala na boca con calma, nos dentes, asegurala, poñer os labios encima e darlle despacio, hasta conseguir que sone. Sempre na perpendicular. Unha vez que consigues isto, entonces podes empezar a pronunciar as vocales, porque a colocación da lingua pois é o que nos vai a dar as notas, non? Entonces, como decimos A, E, I, O, U, estamos poñendo a lingua de moitas formas. Arqueamos a lingua por atrás, por adiante, subímola, A, E, I, O, U. O, a lingua sube sempre, non? O. Entonces, e unha vez que temos eso, xa podemos empezar a traballar co aire. O mismo funciona aspirando que expulsando. Sin respiración, sería solamente isto. Si movemos la lengua, e agora se empezamos a respirar, despois, cando xa empezas a cantar en silencio, casi ca boca, porque é casi como cantar en silencio, e pouco a pouco, instintivamente, pois vai salindo. E, bueno, non é fácil, fai falta ainda un pouco de tempo, porque a trompa, para tocala, é fundamental escoitala. Porque eu facía aquí unha trompa, despois iba para Musí las Vacas e levaba a miña trompa no bolsillo e como a sala de ordeño ten azulejo, poñíame nunha esquina que eu poñeríame así no borde dunha pared
Imaginemos que esta é unha pared, entonces pegas a orella aquí. E isto que fai é que está rebotando o son, está entrando polo oído, entonces estás escoitando os harmónicos moi ben. Hasta que non comprendín ben os harmónicos, pois non construín as trompas que a min me agradaban. Hombre, Moncho, benvido. Venga, ya, aquí, como vai eso? Aquí dándole un pouquiño. Pois mira, traigoche aquí... Remesendo, non? Famosa trompa da Fonsagrada. Pois a miña maestra, esta trompa. Sí. Daqui foi onde eu empecé a sacar a estribillar. Moncho Marín é un dos bons amigos de Che. É un dos culpables de que hoxe faga trompas, porque lle deixou a trompa da Fonsagrada a partir da que el empezou a facer probas. A primeira que Che tivera nas mans cando non era máis que un pequeno de 6 anos foi unha de Venezuela que lle trouxo á volta da emigración o seu veciño, o Ferreiro de Arrións, que xa notaba o interese que lle poñía as cousas aquel neniño. Daquela non conseguira sacarlle apenas son, pero xa lle parecera moi curiosa e quedoulle a ambición de reproducila. De rapazote intentara facer outra cun alambre de viña e o muelle dunha motoserra. Pero foi a finais dos anos 90, sendo xa un experimentado constructor de instrumentos, cando Moncho Marín lle deixou a trompa que lle avivou de novo a curiosidade. Era de Otilio Álvarez, o último dos vellos constructores da Fonsagrada. Hoxe apenas queda ninguén que saiba como se fabrican. Só un sobriño de Otilio e Che, que afortunadamente se interesou por aquela bella trompa e evitou que se perdese no esquecemento un instrumento antiquísimo que probablemente naceu en Asia e que con distintos nomes e formas se toca en moitísimos lugares do mundo. A nivel galego conservouse na zona da Fonsagrada hasta o século XX os tocadores, pero hai a memoria histórica de que era moi extendida en toda Galicia, non? Incluso, por exemplo, Ático Noguerol dicía que todos os nenos tiñan un birimbao, que é o nome máis coñecido, por exemplo, na zona sur de Galicia. Era un instrumento que usaban moito os rapaces e os pastores porque ocupaba moi pouco espacio e tocaban cando estaban cogando por ali, non, para matar o tempo. O sea que en poucos anos estaríamos falando dun instrumento extinguido. Un instrumento que ademais é perecedeiro porque está feito con materiales que se oxidan e que se autoeliminan, non, co tempo. Esta é unha trompa achada nunha guardilla en Vigo, nun burato dunha parede de pedra, que, según a información que me deron, é posible que teña máis de 200 anos, non? E trompas hainas en todo o mundo, de ferro, de bambú. Esta é unha trompa austriaca, ainda que lle falta o percutor. Esta é unha trompa francesa, de un amigo que teño en París, un intercambio que fixemos. Esta é unha trompa americana, durísima, durísima. Retumba toda a cabeza, chega hasta aquí atrás, retumba todo, non? E estas dúas son trompas vietnamitas. E esta é unha trompa xaponesa, que eu non son capaz de tocala. Sería cuestión de tirar. Mais ou menos, sí. A única que se parece a nós é a noruega, máis ou menos como esta, porque é unha trompa con cuña, que unha vez que rompe a palleta pódese desmontar, colocar outra palleta e a trompa sigue funcionando, non? Estades vendo tocar a algúns dos mellores intérpretes de trompa de Galicia. Entre eles un dos grandes mestres, unha das lendas dos trompeiros galegos, Emilio do Pando. Vive na Fonsagrada, o único lugar onde esta tradición se mantivo con forza. E está claro que na súa familia non pensan deixar que a trompa desapareza. Lévana nos xenes.
somos unha familia na que a tradición musical pois, ten importancia, porque o pai de Emilio tamén tocaba, Emilio, un irmão de Emilio tamén, Hermenegildo tamén tocaba a trompa. Bueno, eu son pois, a siguiente generación. Eu descubrín o son da trompa cando escoitei a tocar a Emilio do Pando. Entonces daquela foi cando empecé a comprender. Non? Eu ensinei unha trompa, e bueno, estuve mirando para ela, e para o ano seguinte volveu, xa me levou unha, que teño lei. Estaba perfecto, eu non sabía facelas, pero saca calquera cousa. Eu recordo que ás veces que viña aquí, cada vez que viña un día pola semana, ou cando traballaba en Santiago, daba unha volta desviándome para ver a Che a saludalo, sempre me tiña unha evolución, un avance, sempre tiña algunha idea nova e chego a construir unha fragua. Isto é a forxa. E o primeiro empezamos por un ferro cuadrado que temos que empezar facendo un furado no centro, que é onde vai ir colocada a palleta do birimbau, que é a membrana que vibra, non? Estaría xa o furado feito. O seguinte xa sería xa empezar a estirar o ferro xa, hasta que me dé a medida que eu quero, dependendo do tamaño e de tonalidade que vai a construir, é máis largo, máis corto. E estou traballando en acero inoxidable, que é moi duro, é moi recio o acero inoxidable. E foi todo a base de probar ferros e de perder horas e horas e horas. Pois a forxa desde sempre, no? Desde este yunque que era do Ferreiro de Ardións, que é un yunque austriaco, porque ten un son, é un acero excepcional. E foi con el con quen, bueno, que eu vin traballar moitas veces, no? De ir xunto a el, porque a parte de Ferreiro era barbeiro tamén. Entonces iba a cortar o pelo, a súa casa estaba traballando na forxa. Entonces, pois, mirando para el, pois foi como aprendín un pouco, non? Todos os oficios artesanales, a modernidade acabou con eles, non? Para Che, este xeito artesanal de traballar é unha paixón. Disfruta enormemente do tempo que bota na tranquilidade da súa fragua e leva pasado nela moitísimas horas. Porque igual que os vellos ferreiros, que eran os que tradicionalmente construían as trompas, ten feito moitas probas, variacións continuas experimentando con metais, buscando aleacións, probando con pranchas de ferro e aceiro, na procura de materiais que non romperan para perfeccionar o oficio. Eu tamén construín palletas, quizá me axudara tamén para isto un pouco, non? Agora ven o traballo fino. Este sería o traballo bruto e agora ven o traballo fino. Non todos os ferreiros eran quen de construir trompas, porque ademais dos coñecementos técnicos, había que ter tamén algún saber musical. Che aplica a fabricación da trompa todo o que aprendeu nos anos que leva facendo outros instrumentos. Seguimos mirando a simetría un pouquiño aquí xa máis cómodos. Mais ou menos, sí. Pois empezaría o proceso de pulido, que tamén ainda leva un anaco, non? Che é incansable na procura da súa trompa perfecta. Repasa o marco ata que queda ben pulidiño e corta as patas para buscar a proporción adecuada ao son que quere lograr. Porque a forma pode variar, con patas máis longas ou máis curtas e con máis ou menos barriga, pero ten que manter unhas proporcións. As trompas galegas están feitas en dúas partes. O marco é unha lingüeta alongada de metal temperado que se chama palleta e que é a que vibra ao batela cun dedo. A hora de construir é fundamental o axuste entre o marco e a palleta, porque se é folgado o son é débil e pobre en armónicos, e se a palleta é máis grosa ou máis delgada, varía tamén o son.
vai andar en torno a si bemol. A parte máis sensible da trompa é a palleta, ou lingüeta, que é un ferriño que vai no medio desa especie de ferradura alongada con dos brazos. Esa é a parte máis sensible que hai que doblar en ángulo recto prácticamente. E esa doblez é o máis complicado, porque tenden a romper. Se non está a aleación boa, se o material non é bo. E aí estaba quizá a clave de como chegar a construir unha trompa que funcionara, porque aí está o son, xunto ca caixa de resonancia que é a boca. Hola, que frío. E está nun si bemol un poquinho baixo, pero ainda pode subir un poquinho máis. Bueno, xa empeza, pero ainda teño que mimalo un poquinho máis aínda. Ainda lle falta un pouco. Si, doulle moitas voltas, sí. El, máis que tocar melodías, busca o son dos instrumentos para que outros experimenten con eles. E a el gustalle, pois, cando ven alguén aquí que lle diga, mira, a min gustame que a trompa teña a palleta ou a lingüeta máis dura, ou máis blanda, ou desta forma, ou a ver se podes conseguir unha afinación aproximada e xogar cas afinacións para tratar de incorporar este instrumento a, digamos, a que formen parte da familia de outros instrumentos para tocar con outros, non? Xa vistes que Cheo pasa moi ben na paz o seu taller dándolle a cabeza e ás mans, discurrindo durante horas como pode facer soar mellor un instrumento. Pero pese a ser un traballo solitario, el sempre está rodeado de xente. Na súa casa, no xardín e na Carballeira, sempre houbo moita festa e moita música. Xantares divertidos e interminables cos amigos que se prolongaban ata a cea ou ata que chegaba a hora de muxir as vacas á mañá seguinte. Teñen feito moitas troulas como esta nos tempos felices, como chama Che á súa vida antes da morte de Mari, a súa muller, e de Carme, a súa nai, que lle faltaron á vez con apenas un mes de diferencia. Aí parou a alegría. Pero Che tiña ao redor a seu pai, aos dous fillos, Martín e Roi, e a todos estes amigos. E grazas a eles, é capaz hoxe de intentar facer un pouco de festa outra vez, de xuntalos para agradecerlles o que o levan axudado neste tempo tan difícil. Porque non o deixaron parar. E desde logo non para. Entre algúns amigos formaron un grupo de música tradicional, Pedra Quente, no que Che toca o bombo. Chegaría con isto cobradoiro de instrumentos e cun xardín que ten coidadísimo para encher todo o día. E por se non lle bastase con estas paixóns, Che atende á súa profesión porque é labrego e gandeiro. Sempre hai cousas que facer, pero cando se trata de estar cos amigos, ten para eles todo o tempo do mundo. É unha persona que é un galego de seu, é un galego nacido na aldea. Aquí xa vedes que é un val totalmente verde, en inverno é durísimo, porque ten un clima moi duro, moi húmedo. É unha persona que se empapou
da aldea tradicional galega. El ten os pés asentados neste mundo verde, rural, non? Eu medrei correndo por aquí. Eu nacín, vivín, eu fixen todo aquí, non fun a ningún sitio. Nacín para as vacas, fixen un curso de agrarias cando acabei a básica. Quería seguir estudiando porque me gustaba a electrónica naqueles tempos, bueno, a madeira tamén me gustaba moito, non? Porque nacín xa cunha navalla no bolsillo, como alguén di, que foi o meu xoguete de toda a vida, porque outros xoguetes non había. Pero, como era o primogénito, que son o máis vello, pois dixeron que tiña que quedar na casa e tengo que quedar na casa, non tuve alternativa. E cas vacas. E hasta ahora, pois, deronme de comer estas poucas vacas que teño, que non son moitas, que son alrededor de 32 as que hai aquí, máis ou menos. Pero os mundos estánse poñendo moi complicados e agora 32 vacas, antes eran moitas vacas cando fixen a nave, porque era unha das explotacións máis grandes que había así por aquí, pero agora esa casi é unha das máis pequenas, porque o precio do leite, en vez de subir, pois está a niveles dos anos 70, ou máis barato, quizá, que dos anos 70. Os combustibles subiron unha barbaridade, os piensos están moito por encima, o quilo de pienso moito por encima do litro de leite, que nunca estuvo. E entonces a solución para poder agora sobrevivir das vacas pois é poñer moitísimas vacas, traballar moito máis, mover moito volumen de cartos e ao final seguir estando sin cartos. Moito traballo e para non sacar apenas cartos para poder subsistir, non? De momento estamos resistindo, pero a ver hasta cando se dá aguantado, porque a política da comunidade económica pois foi ao que nos levou, a ruína total do campo. Eu nacín entre vacas, aínda cando apenas se vendía leite. Primeiro viña un home aquí cunha moto que levaba 2 bidóns de leite e aínda me recordo deso, non? O meu é o campo. Tamén temos ovellas para autoconsumo, para comer un año de vez en cuando. Vamos a botar tamén unha panada de erva. Hola, chicas. A ver. Vamos. Venga. Estos son para autoconsumo. O amor de Che polo campo, o seu gusto por amañar cousas e a súa preocupación por recuperar sistemas de produción artesanais levaron a formar unha asociación xunto co seu irmán Manolo e outros veciños para restaurar un conxunto de 6 muiños que hai á entrada da aldea. Só moía un, pero traballando entre todos e cunha axuda económica da Deputación puxeron outros 2 a funcionar coa idea de moer neles para os animais miúdos que aínda hai en cada casa e así a aforrar luz. E tamén para que os máis novos coñezan como era a vida nos muiños e para recuperar a cultura tradicional que hai ao redor deles. Agora fan nesta zona as festas comunais, os magostos e sardiñadas.
E os veciños de Goiáns están encantados de escoitar de novo o son da moa xirando. Como é un instrumento que nunca foi pensado para tocar con outros, pois, é un reto que fixo, non? Porque agora ten trompas en diferentes tonalidades, en diferentes durezas, casi a gusto do consumidor. E iso débese a él, solamente a él. Re. E despois hai outro re, que sería o re máis agudo, que sería este. Sería re igual, pero re grave e re agudo. Teñen todos unha letra aquí, este sería fa. A tonalidade vai nas proporcións do instrumento. Ou máis largos, ou con palletas máis gordas ou máis delgadas. Este sería máis baixo, que sería mi. Este sería ainda máis grave, que sería do grave, que sería un do 2, e este sería un do 3. E despois, como do e sol poden tocar xuntos, entonces fixen esta peza para, se queres armonizar nunha peza, tocar con dúas armonías distintas. E o máis grave de todos sería o si bemol. O tradicional galego, o que máis se fixo sempre foi o de si bemol, que é o que máis se oi tocar, que se toca na Fonsagrada, e, bueno, é o que máis se está oindo tocar, non? E este sería si bemol 1, o máis grave. Este sería máis ben para acompañamento. Para facer melodía pura, convén que sea un poquinho máis agudo, non? E sempre, os que estou construindo, sempre pensando sempre no son que sea o son galego, que se diferencia bastante nos sons das outras trompas do resto do mundo, non? Hai moitísimo coleccionista deste instrumento. E entonces, parece ser que é un instrumento moi vicioso, non? Porque unha vez que ten un, pois quere seguir probando de outras culturas, entonces hai moito coleccionista de birimbaos. Tocadores tamén, pero sobre todo coleccionistas, non? En principio fago dos modelos. Fago un modelo máis grande, que é así un pouco máis tradicional, e despois fago un modelo que creei eu mismo, que é este modelo, non? Para que se vexa un pouco a diferencia, non? Che leva feito centos de trompas en distintos modelos. Véndeas no taller en exposicións e polo boca a boca foi sendo coñecido como un constructor magnífico. Agora vainas vender tamén a través dunha páxina web alemana. Nestes mapas sinalan os lugares dos que proceden as trompas que venden, e ata o de agora Galicia non aparecía. Pero grazas a Che, a trompa galega vai seguir tendo o seu sitio no mapa do mundo. E tamén como intérprete sobrepasou as nosas fronteiras, porque ademais de ter grabado con Uxía Senlle ou Zurrumalla, ten colaborado coa tocadora de armónica holandesa Arina Stan. Por se isto fose pouco, Che formou con Daniel Lopando e outros trompeiros a Asociación Ibérica da Trompa. Todo para lograr que este bello instrumento volva a soar coa forza que tivo noutro tempo. Ahora pódese decir que a trompa galega nas mans deste home conseguiu salvarse. Non sabemos por canto tempo, porque agora o que ten que haber intérpretes que volvan a coller o instrumento e que o fagan portador de novas ideas musicales en formación de grupos modernos, non? E agora estáse tocando moito, pois eso, na música trance, incluso en jazz, tamén din algún para jazz.
En rock and roll, pois, non sei, ao mellor tamén, porque se levo uns cuantos xa distribuídos, pois igual tamén hai algo metido no rock and roll, non? Ahora mismo estamos nun momento esperanzador porque hai tocadores de nova generación, hai constructores de nova generación. Creo que temos que aproveitar o momento para crear máis escuela e que isto teña unha dimensión maior. Bueno, esta é unha trompa das miñas primeiras casi de todos, non? Das que fixen. Esta é unha trompa de Otilio, da Fonsagrada. E despois todas estas que están por aquí, pois son experimentos en distintos aceiros, distintas proporcións, xa da miña primeira época. Sonan todas. Esta sería a primeira de todas que fixen, que está agora sin palleta. E despois son todos experimentos de distintas trompas de distintos sitios do mundo, pero todas feitas por min. Non teño ninguna favorita porque, como a xente que as ven a mirar, se lle gusta unha, pois a leva. Entonces, ainda que sea a miña favorita, pois é igual, iso. Eu despois volvo a construir, intento superar sempre a anterior. A máis pequeniña que fixen, que é esta, que toca, espero. Que é unha persona moi enérxica, con moita enerxía, e esa enerxía conduce á construción precisamente de instrumentos e iso é moi importante. E aí saca horas e horas sin cansarse en facer instrumentos de todo tipo, non só trompas, hai flautas, clarinetes, gaitas. A veces buscan en internet instrumentos rarísimos que nunca veu e quere construílos para saber como sonan. Isto sería un instrumento moi primitivo porque proviría dun arco de caza que era cunha corda sola e seguramente que era un cazador aburrido que estaba esperando que salira a peza de caza ou estaría aburrido sentado e arrimou o arco e doulle ca flecha e sonou e a partir de aí, pois, penso que naceu o instrumento que descubrí en internet, arpa de montaña. Agora, desde que empecé ca trompa, empecé a descubrir o que a armonía que pode ter a boca, non? Me chama moita atención a cavidade da boca, porque a voz é todo, non? É o principio de todo. E despois hai outro tamén, que son dúas cáscaras de noz, que tamén é o mesmo principio, máis ben percutivo, non sacas tantos armónicos, pero e despois hai outro tamén da cavidade vocal que se chama flauta de nariz. É un instrumento que se sopla pola nariz e a boca
non expulsa aire ningún, solamente o aire expulsa a nariz. A boca solamente modula solamente. E o que ten é bastante extensión, notaba, porque empeza moi grave. Tamén vale para botarlle un silbato a unha moza. O cuco. Algúnas me gusta xogar e probar. Este clarinete que toca Roy, o fillo pequeno de Che, é unha proba máis dese ánimo de xogar e de buscar sons. Che quixo adaptalo á música galega e púxolle a dixitación da gaita. E foi así, probando cousas para os seus fillos, como comezou a facer instrumentos. Atendendo os desexos dos rapaces e as súas propias inquedanzas, Che foi desenvolvendo unha maneira de traballar e unha afición que se converteu en paixón. Agora eles piden o que queren. El construe, os fillos proban e fanlle correccións e suxerencias ata que o resultado convence a todos. E vese que están encantados de compartir este gusto pola música e por discurrir. Che aprendeu grazas a eles, a moitas horas de experimentación e aos consellos de outros artesáns, Sito Carracedo e Xusto Maroño, a quen lle mercou a primeira gaita para os fillos, a orixe de toda a súa historia como artesán. Claro, os rapaces somos uns descoidados, nunca se colle o punteiro por abaixo, pero ao final abrino por abaixo e escachou de abaixo arriba. Tuve que forzar a que me fixera outra gaita, que me regalou para o meu cumpleanos, que é a gaita que teño o día de hoxe. É moi fácil comprar un whistle de plástico, de ferro, pero postos a desenrolar un instrumento, e vai meu pai e faime un whistle en buso que é a envexa de calquera dos meus amigos, por son, por estética, por todo, por matiz. É a sorte de calquera músico de ter os instrumentos a medida. E temos flautas en re, en do, en si bemol, unha flauta barroca tamén, que é esta. E despois seguimos un pouco no traballo dos whistles. Primeiro naceu este en re, agora xa está en proxecto de do, e pouco a pouco vou tendo todos os instrumentos que sempre quixen mercar feitos na casa. Para min é un orgullo ir por aí, esta flauta que sona, onde a sacaches? Meu pai, fai no meu pai todo. Ve a cara de satisfacción de Che tocando cos seus sobriños e o seu fillo, tanto como escoitar o orgullo de Roy cando fala de seu pai. Vese que máis alá do cariño que se teñen, admira-o moitísimo. E non é para menos, porque Che é un artesán incrible, é unha persoa fundamental para a conservación e o desenvolvemento da trompa galega. A iso dedica boa parte do seu tempo. E agora que estamos rematando, imos vos contar un segredo. Xa atopou a súa trompa perfecta, pero coñecendo, seguro que aínda pode darlle unha voltiña máis.